Bueno, eu son Xulián Traseira Freire, son un estudante da USC e vou falar acerca de un tema, bueno, un pouco curioso, que é o tempo, unha cuestión máis ben que un tema. O tempo é unha desas cousas que se conocen e que creemos que é algo obvio, pero que cando se afonda un pouco no tempo, nos termos, quemos en definicións cíclicas e que non se explican moi ben e non explican realmente que é ou que orixina este. Parte desta frustración ven de que o concepto de tempo para a ciencia é bastante diferente que o concepto de tempo para, por decirlo dunha forma, o concepto de a pé. As ecuacións de a experiencia non casan, non ligan moi ben, o que fai que nos replanteemos que se realmente están ben estas ecuacións feitas pola ciencia, pola física, ou se o tempo é simplemente unha ilusión. Dentro dos contidos que eu vou afondar acerca de dúas ideas principales. Vou tratar un pouco sobre a relatividade, vou poñer un pequeno exemplo sobre a simultaneidade, tratar un pouco o tema da mente humana, a invariante temporal e a desorde. Isto, se hai alguén que estuda a ciencia, seguro que o relaciona un pouco ca entropía e tal. E despois unha pequena conclusión sobre unha pequena frase de un científico moi famoso que falou moito acerca do tempo. Moi ben. Eh, Pois falando un pouco sobre as dúas ideas principales, podemos empezar falando sobre a experiencia. Eh, que é o tempo, se unha experiencia do ser humano? Eu creo que o tempo é algo que todos nós percibimos de forma intuitiva e entendémolo. O tempo é como, por decirlo de unha forma, un río que nos vai levando, facendo do presente algo en continuo cambio, do pasado algo que queda atrás e do futuro algo que pois, está por vir. O tempo parece algo que flúe constantemente. E o agora é o en estado concreto das cousas, como un fotograma que se desplaza sempre hacia adiante. Ben, pois esta definición de tempo creo que podría chegar a cuadrarnos a todos os que estamos escoitando, según máis ou menos a experiencia nosa que temos como seres humanos. Pero isto realmente casa ben, como dixemos antes, coas leis da física. Pois as leis da física establecense para facer concordar o que un teoriza co que se observa e co que se mide. Por iso non é de extrañar que a primeira lei da física, que é a primeira, o sea, principalmente a visión newtoniana do mundo, encaixe tan ben coa nosa intuición. Na visión clásica newtoniana da física, o tempo era un fluir constante. Sin embargo, houve unha crisis que, máis ou menos no siglo XX, provocou unha ruptura coa visión do mundo clásica a través da relatividade da cuántica. Todo isto xerou problemas bastante fuertes coa nosa intuición, xa que a física moderna é precisamente eso, unha física guiada polas matemáticas xerada a través das observacións, un lugar onde o sentido común non chega. As matemáticas lévannos a un sitio onde os sentidos non penetran, non son capaces de intuir todo ese tipo de cousas. A física moderna rompeu coa intuición xerando unha nova visión do mundo, que son a materia, o espacio e o tempo. E así, a definición moderna de tempo comeza a desligarse un pouco do que nos parece a nós lóxico ou razonable son a nosa experiencia subxectiva das cousas, levándonos a unha nova visión que é a definición de tempo para nós. O tempo para a relatividade é único, é propio, é personal para cada unha das partículas do cosmos e flúe de forma independente ao resto. É dicir, que o tempo para a relatividade é unha dimensión, o cal ataca directamente a nosa intuición, e seguimos sin saber realmente que é. Outro dos cambios que se introduxo coa relatividade foi o termo de simultaneidade, que según a nosa experiencia, dúas cousas son simultáneas e ocorren á vez. E todos estamos de acordo con iso, non hai ningún tipo de duda que se dúas cousas son simultáneas é porque están ocorrendo exactamente no mismo momento e no mismo intre. Un pequeno exemplo é que, mentras que para min dous sucesos como os que se encendan dúas farolas, por exemplo, ao mesmo tempo, para outra persoa pode ser que se encenda unha antes que outra. Por tanto, nese caso particular, dúas persoas poden ter unha percepción totalmente diferente do que é o agora.
Se unha descrición relativista de tempo, o agora é completamente subxetivo. É dicir, o agora non é algo fijo, non é algo constante ou absoluto, como unha especie de fotograma congelado, senón que é algo máis ambiguo. Pero o tempo sigue fluindo hacia adiante, ou eso creemos. Pois non, exactamente, non exactamente. Mentras que en relatividade o tempo e o espacio son relativos de forma conxunta, o bloque espacio-tempo é algo absoluto. Cada observador terá unha percepción diferente do tempo, e do espazo, según están a vivir a experiencia. Sin embargo, o que é absoluto independentemente do punto de vista é o conxunto espacio-tempo, é dicir, o conjunto da totalidade. Así que é difícil encaixar en relatividade algo, pois o tempo é difícil de encaixar, xa que flúe, dado que o espazo-tempo existen como bloque. Por tanto, a relatividade mostra a historia do cosmos, do tempo, pois eso, como un bloque congelado onde non flúe. Entonces, lévanos como a unha pequena conclusión, que é que todo ocorre, está ocorrindo á vez, sin ningún momento especial que poida ser marcado como presente. Isto parece ser unha ilusión persistente, pero tan só é unha ilusión. O seu único lugar no que ten cabida é na mente humana. O tempo é un produto da consciencia. Se esta visión do tempo é correcta, o tempo é unha invención da mente. Unha mente que está preparada para discurrir de forma que recorda o que está pasando. Olvida o que está no futuro e facernos sentir que estamos vivindo no presente. Todo o que ocorriu e ocorrirá no universo está xa escrito. Si se revisan outras leis da física, como por exemplo o electromagnetismo, a forza débil ou a forza forte, encontranse tamén outras definicións moi particulares do tempo que de feito van en contra da nosa intuición, que é o que se coñece como invarianza con respecto á inversión temporal, ou que é o mismo, as leyes da física non distinguen para nada o pasado do futuro. E isto choca directamente co que entendemos como a flecha do tempo, que é algo bastante natural na nosa experiencia como humanos, e que o tempo pasa hacia adiante, e ese sentir do tempo que avanza hacia o futuro. Pois ben, ningunha das leyes físicas mostra ese avance hacia o futuro. Para a física, para adiante ou para atrás é exactamente o mismo. E, sin embargo, a nosa experiencia particular subxectiva é moi distinta. Pasado e futuro son moi diferentes nos nosos ollos. Quizá, como decía ao principio, a alguén se lle puido vir á cabeza esta segunda lei da termodinámica, que é dicir, a entropía, perdón, a cal dice que calquera sistema avanza hacia un estado de maior desorden. Polo que diferencia entre pasado e futuro, donde o pasado é o lugar ordenado e o futuro é donde está todo ese desorden. Como se pode ver na imagen por exemplo, o xeo, donde avanza desde estar dun estado sólido, donde está todo perfectamente ordenado, as partículas están ordenadas, a un estado líquido e quizás en un futuro un estado gaseoso donde todas as partículas, pois eso, reina o desorden. Pero a segunda lei da termodinámica non é nada máis que unha consecuencia da marcha das cousas. Non está basada en ningunha forza, interacción ou fenómeno entre partículas. É unha lei probabilística e, por tanto, aproximada. Non se cumple ao 100% das situacións. É estadística e refírenos a algo fundamental. Non é máis que o produto do devir das cousas. Non hai nada de raíz nesta lei sobre o universo. Pode entonces, por tanto, encarar algo tan profundo no universo como a definición de tempo? Como se pode ver, a ciencia sigue buscando a definición do tempo, o que ben pode ser un dos maiores enigmas aos que se enfrentan estas novas xeracións de científicos. É que, como se pode ver, parece que o sentido común e a intuición do ser humano, en conxunto coa ciencia, non se poñen nada de acordo para resolver eh, esta dúbida que se xera nos confins. Entonces, será que o tempo é unha ilusión? É a ciencia quen nos ten que estar abrindo os ollos para entender a naturaleza de algo tan básico e que nos rodea.
Pois para iso haberá que esperar probablemente moitos anos a que os físicos e os científicos en xeral vayan resolvendo certas dúdas. E para rematar, gustaríame terminar con, bueno, falando acerca de un científico en concreto que era Michel Beso, que, bueno, cando el faleceu tiña un gran amigo que é probablemente o físico máis importante da historia, ou así se considera por moita xente, que era Albert Einstein, que Albert Einstein, cando este faleceu, a familia recibiu unha carta de pésame o sea, recibiu unha carta deste remitente, non? Donde decía: "Ahora que se ha apartado de mí, de este extraño mundo, un poco por delante de mí. Aquello no significa nada. La gente como nosotros, quienes creen en la física, saben que la distinción entre pasado, presente y futuro es solo una ilusión obstinadamente persistente".